¿Cómo estamos? Rematando los saludos, sacamos fotos. Deixamos a prensa facer o seu traballo, que remata. Deixa, xa está. Non fa mal. Moitísimas grazas aos compañeros da prensa. Un aplauso para eles tamén que fan un traballo excepcional. Moi boas noites a todos e a todas. Benvidos a este excelente auditorio Mar de Vigo. Penso que un lugar inmellorable para realizar esta maravillosa gala Rías Baixas. Desde aquí, desde a maior cidade de Galicia, e como telón de fondo temos esta maravillosa ría de Vigo, e ali ao fondo, se vostedes queren dar así a media volta, inda que me parece que xa o viron, temos, aí está, alcalde, así as cíes, como telón de fondo. Así que o marco é incomparable. Neste acto que comenzamos agora, pois, en primeiro lugar, vai tomar a palabra o alcalde de Vigo, Abel Caballero, o que a Deputación de Pontevedra quere agradecerlle especialmente, bueno, pois que cedera este espacio maravilloso para a celebración desta gala. E tamén queremos agradecer esta tarde noite a presencia aquí nesta gala dos alcaldes e das alcaldesas do Porriño, da Guarda, de Lalín, de Nigrán, de Gondomar, Aia da Arousa, o Grove, de Arbo, de Caldas de Reis, Cangas, Cuntis, Fornelos de Montes, Mondariz, Mondariz Balneario, Ponteareas, Pontecesures, Ribadumia, Sansenso, Vila de Cruces, Vilaboa, Forcarei. Vamos, que somos un montón hoxe. Un aplauso para todos vostedes por estar esta noite aquí, que xogan un papel fundamental nesta promoción turística das Rías Baixas. E tamén agradecerlle a presencia dos e das tenentes de alcalde e dos concelleiros e concelleiras que están confirmados hoxe representando os seus concellos. E agora sí, señor alcalde, por favor, faga vostede acto de presencia no escenario para que nos dirixa unhas palabras. Con todos vostedes, Abel Caballero, alcalde de Vigo. Grazas. Moitas gracias, presentadora, presidenta de Diputación, alcaldesas, alcaldes, diputadas, diputados provinciales, concelleiras, concelleiros, miñas donas e os meus señores. É certo que este é un lugar especial. Este lugar con ese inmenso mirador, abarcando a ría de Vigo e mirando unha parte da provincia de Pontevedra, é un lugar no que a cultura de amar, en as bellas cordelerías mar, ficou durante décadas. Era o lugar mostra de unha forma de entender a pesca, dunha forma de entender a actividade económica, dunha forma de entender Vigo, de entender a ría de Vigo, de entender seguramente provincia de Pontevedra. Pero aquela gran industria, co devenir dos tempos, empezou a encallar, empezou a ir lenta e finalmente desapareceu. E en este lugar había un solar baleiro cheo de tristeza, que reclamaba por un espacio novo, reclamaba por un lugar para que tanta xente de Vigo, de os municipios de entorno, de toda a provincia, de toda Galicia, poidera facer cultura, desenvolver a cultura, fabricar cultura, ou reunirnos para facer algo tan importante como a Gala de Rías Baixas. Algo tan notable como o que hoxe está a suceder aquí. Porque hoxe aquí, querida Presidenta da Diputación, e pola túa convocatoria, estamos tantos e tantos concelleiras, concelleiros, alcaldesas e alcaldes, representantes da soberanía popular, representantes de tantos veciños dos nosos concellos, que depositaron en nós unha parte da súa vida, que nos dixeran que conducéramos unha parte do seu proxecto en esta forma pública de entender
as nosas reunións. Pero aquí están persoas do ámbito turístico, facedores de cultura, facedores de economía, están persoas do mundo da divulgación, do periodismo, estades creativos, artistas, que ocupamos o espacio. Ocupamos o Auditorio Mar de Vigo para trazar algo tan notable. Turismo, sector terciario, hostelería, e isto ten un nome que é amistade. É a forma atractiva, blanda, encantadora de facer economía. Porque a economía que se fai dende os que nos xuntamos, os que viaxamos, os que vamos a cada sitio, os que veñen a cada un dos sitios, os que lle damos a benvida e dos que nos quedamos e das que nos quedamos co mellor, ca amistade, ca cercanía. E esta é esta forma de entender estes espacios e de entender esta reunión. Por iso vos teño que decir, singularmente aos concelleiras, concelleiros, alcaldesas e alcaldes, que eu sou inmensamente feliz en esta reunión. Porque estades aquí. Porque estamos xuntos. Porque con independencia das nosas posicións ideolóxicas e políticas, compartimos un espacio, compartimos tanto recorrido e tanto proxecto en toda a provincia. En todos os lugares, do norte ao sur, do leste ao oeste, na parte do interior, na parte da costa, na parte cercana a Portugal, na parte que linda con provincia de Coruña, e nos sentimos que caminamos en un proxecto colectivo. E seguramente isto é o máis importante que hoxe podemos compartir aquí, esta forma de entendernos. Pero hai tantas cousas que nos quedan por camiñar que eu lle quero pedir ao resto do auditorio que me dispense 2 minutos porque me quero dirixir solamente ou fundamentalmente a alcaldesas e alcaldes. Hoxe acabamos de coñecer o superávit dos concellos de España do ano 2016. 7.000 millóns de euros de superávit. E as alcaldesas e alcaldes, os gobernos, queremos que eses recursos permanezcan nas nosas cidades, nos nosos municipios, no noso territorio. É un aforro que fixemos co esforzo dos nosos cidadáns, das nosas ciudadanas. Queremos ser nós, os gobernos municipales, os gobernos locales, os que executemos o aforro e o grande éxito con que contribuímos á economía española. 7.000 millóns de euros. O maior superávit que hubo nunca nas corporaciones locales en España en toda a historia. E hasta aí unha gran satisfacción. Pero vos teño que decir que teño unha enorme preocupación. Porque o que en este momento coñezo non nos vai a permitir executar ese gasto no ano 2017. E, por tanto, temos o enorme risco de non ser capaces de que os nosos cidadáns disfruten do aforro que fixeron. Por iso acabo de convocar unha xunta urxente de goberno da Federación Española de Municipios e Provincias para o próximo xoves día 6 para plantexar ao goberno a nosa posición e obligar ao goberno a que nos permita executar os superávits que aforramos. E seguramente vamos a facer máis cuestións. Pero vos quero decir, como presidente da FEN, que non nos vamos a quedar pasivos diante desta posibilidad de que os concellos de España, os de Galicia e os de Pontevedra, non podamos executar cos nosos cidadáns os nosos aforros. E me veño outra vez a gala, Carmela, presidenta, a esta gran gala, porque este é ese momento tan notable de continuar, de galardonar, de recoñecer e de trazar unha parte importante da nosa economía e da nosa forma lúdica de entender este espacio. Somos un espacio turístico único, diverso, colectivamente concebido, e o que temos é que poñelo masivamente en movimento, masivamente en acción, porque non hai nada tan extraordinario, e falo en nome de todas e todos os que estades aquí, como cada un dos nosos municipios, para as alcaldesas e alcaldes. Pero seguramente, presidente da Diputación, todos xuntos na provincia iremos facendo camiño hasta o infinito. E no infinito nos encontraremos de novo. Moitas felicidades e moitas gracias.
Moitísimas grazas ao alcalde de Vigo, ou mellor dito, alcalde de alcaldes, porque, xo saben, non sou eu da primeira cidade de Galicia, senón que tamén é o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, e agora imos falar coa presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Por favor, un aplauso para ela. Hola, Carmela. Guapísima. Espera que che dou o micro. Está aí, mira. Collo xa ti. Tes salero suficiente para facelo, así que, bueno, presidenta, gala Rías Baixas, que podemos falar das Rías Baixas, porque mira que temos cousas que ofrecer nas Rías Baixas, non si, presidenta? Pois sí, a verdade é que vivimos nun espacio único, como decía o alcalde de Vigo. Eu quero agradecerlle aos alcaldes e alcaldesas que hoxe nos acompañan, concelleiros e concelleiras, diputados provinciais, homes e mulleres do mundo do sector turístico, da cultura, que nos acompañen nesta gala que pretende poñer en valor un espacio, un territorio, que pretende que saiba todo o mundo que aquí, neste lugar do noroeste de Galicia, existe un espacio, Rías Baixas, que é máxico, que seguramente creou un poeta, porque é lírico o espacio no que vivimos. Un lugar espectacular e privilexiado. En esta sala, sábenmelo ben, aquí hai unha amplia representación da gran familia do turismo Rías Baixas. Coñecemos moi ben os nosos recursos e como proxectalos ao mundo desde a tradición, pero tamén desde a vanguardia, desde a modernidade. Efectivamente, presidenta. A miúdo identifícase as Rías Baixas solamente cas praias e coa gastronomía, non? Aquí vense a tomar o sol porque podemos bañarnos nestas augas. Que a xente que ven do sul di, ai, Dios mío, pero que frío está isto. No, aquí podemos bañarnos e vense tamén a comer ben, pero as Rías Baixas é moito máis. Sí, a gastronomía, dende logo, na que alcanzamos un nivel de excelencia internacional e as praias son primordiais na marca Rías Baixas. Temos unhas rías que son as máis fermosas do mundo. Pero hai tantas razóns para vir como concellos ten a provincia. Temos festivais musicais estupendos, cos mellores artistas e bandas, festivais cinematográficos internacionais, os Camiños de Santiago, paisaxe, cultura, patrimonio arquitectónico, bosques, ríos, cidades e povos termais, festas, e unha veciñanza acolledora que recibe os visitantes con agarimo, e unha lingua que nos permite contar a nosa terra desta forma que solamente se pode contar no noso idioma. Pois eu creo que ese é o maior valor, non? Esa veciñanza, eses os nosos compatriotas que dan ese agarimo, ese cariño a toda a xente que non se sinte estranxeira nas Rías Baixas. Pero, imos falar dese lema de Fitur deste ano. Os camiños, non? O máis importante. Pois sí, este ano presentábamos en Fitur o Camiño da Costa porque fai moi pouco tempo que foi recoñecido pola Xunta de Galicia. É un camiño que é un luxo porque se pode pasar a beira de cantís, de praias, faros e ten unha enorme proxección. Pero polas Rías Baixas pasan 6 extraordinarias rutas xacobeas que imos impulsar a todas por igual. E ata temos a nosa propia serie, O Final do Camiño, que se gravou en distintas localizacións da provincia. Millóns de espectadores de toda España víronas en horario de máxima audiencia. Pois sí. A verdade é que sí. Moi orgullosos estamos diso tamén. Pero eu penso que todos os que estamos aquí presentes sabemos cales son eses camiños a percorrer. Pero mellor hai algún despistado por aí, non? Os que nos están vendo por streaming, que tamén nos están seguindo por internet. Contenos, presidenta, cales son eses camiños? Sí, temos que nomealos. Temos que facer un repaso a eses grandes camiños que temos, non? O camiño portugués, o máis transitado. O camiño pola costa. A Vía da Prata. O camiño de inverno. A ruta do Padre Sarmiento e a ruta do Mar de Arousa e o río Ulla. Percorrendos, vemos moito do que ofrecen as Rías Baixas. Natureza en estado puro, patrimonio, arqueoloxía,
conxuntos históricos, gastronomía, festas, cultura do viño. Ai, cultura do viño. Pois precisamente imos falar deso, non? Porque temos unha noticia extraordinaria e que nos enche tamén de moito orgullo, non? Porque temos nada máis e nada menos que a Cidade Europea do Viño 2017 que Cambados. Parabéns, Cambados. Pois sí, temos que felicitar Aí a está. Cambados. O primeiro aplauso así, espontáneo. Que non sexa o derradeiro, Porque é un gran éxito, non? Que o que reflicte o nivel internacional dos nosos viños. Somos unha potencia vitivinícola e o enoturismo é clave na nosa oferta. Témolo todo para ser un destino turístico mundial. Imos seguir traballando a fondo para aproveitar ao máximo o noso potencial e ensiñarlle ao mundo a nosa riqueza coa implicación de todas e todos, e por eso é tan importante toda esta xente que hoxe nos acompaña. E farémolo así, claro que sí. Carmela, presidenta, moitísimas gracias. Vémonos agora nun intre. Pois de acordo? Nada, sigamos coa gala. Veña, pois Moitas seguimos coa gala. Neves. Grazas, Carmela. Bueno, pois que lles parece? Se damos un paseo polos atractivos que este ano centran a promoción turística das Rías Baixas. E comezamos polos camiños de Santiago. Veña, tira que ainda temos camiño por diante. Estou baldado. Como non vas a estar baldado, macho? A quen se lle ocurre facer o camiño de Santiago cun contrabaixo lombo? Home, pero a música é boa acompaña. E por iso eu levo un ukelele, non un contrabaixo. Xa estamos. Como tocas o contrabaixo, menos mal que non tocas o piano de cola. Se non viñamos cun trator. E aínda ben que vimos dende aí de cerca de San Andrés de Comesaña que nos puxeron unha frecha no muro da nosa casa. Entón pasa xente, cuidado, non é como en Tui, que pasaron 15.000 ano pasado. 15.000 non pasan por diante da casa. Pero aínda temos. E a xente por ali, como temos o portal aberto, estamos ensaiando por ali, a xente pregunta por onde comer, onde ir a tomarlle un algo. Sí, bueno, non te líes. Claro, eso. O caso é que ti chegas ali e che preguntan, e unha vez preguntaron, como che preguntaron a ti? En chino. En chino. Outra vez a min 4 curas polacos, semi-octogenarios, preguntando por onde dormir. Eu eso non o entendín. Despois fun entendendo por xestos, e como un non falaba polaco, eles dixeron, pois cambiamos de idioma, non pasa nada malo, será que non nos entendamos. E pasaron o ruso. Que aí fantástico. Quen daqui non lle pega o ruso. Claro, polaco non, que é máis complicado, pero o ruso aquí todo o mundo. Entón nos decidimos facer unha canción para eles. Para quen nos pregunta, nos cantamos, e punto, e se non o entende non pasa nada, porque é como o de mis rusos. Ninguén entendías de mis rusos, o triqui-triqui. Pero ti acababa a canción e decías, mira que majo o grego este. E nos como era do chino, que dixemos o chino? Sinabi. Cruzando camiños, seis pra escoller, e de non decidirse, un por un recomendamos percorrer. Tes no da costa, moito pra ver, e no fondo da ría, xuntase co camiño portugués. A ruta do mar faise en zigzag, e a do Padre Sarmiento levarate de aquí para lá. Cruzando os camiños dende o interior, entre o do inverno e o da prata, non sei cal é mellor. Cruzando camiños, seis pra escoller, e de non decidirse, un por un recomendamos percorrer. E podes comezar pois na Guarda, podes comezar en Tui, podes comezar en Rodeiro, en Dozón, podes incluso en Vilaboa,
en Sanxenxo, no Grove, na illa onde che dé a gana, porque aí camiños hai para percorrer. Recomendamos percorrer, cruzando camiños, seis pra escoller, de non decidirse. Un por un recomendamos percorrer, un por un recomendamos percorrer, un por un recomendamos percorrer. Nos explicamos a xente que pasa cunha canción. E por se non queda claro, a Deputación vai nos explicar cun vídeo, que podedes darlle pa diante o vídeo. E se non entenderon a cousa, poden volver preguntar. Malo será. Pois hai que ver de cantos recunchos fantásticos gozamos nestes camiños, nas Rías Baixas. Deixeme un minutiño nada máis, antes de que esqueza. Para min é algo importante porque estaba vendo estas imaxes, este vídeo, estaba vendo, bueno, toda a imaxe corporativa desta campaña que está deseñada pola Deputación de Pontevedra por esas mulleres e homes fantásticos, é dicir, non tuveron que recorrer a ninguén de fora para facer esta campaña maravillosa. E eu, de verdade, un aplauso forte e bravo para este equipo humán da Deputación que puxo en valor toda esta campaña turística. Bueno, o que decíamos, non? Que, bueno, que temos uns recursos fantásticos, estes camiños, e sábeno moi ben vostedes, sí, vostedes, porque nos acompañan esta noite, nos estamos moi orgullosos de representar a ese sector turístico das Rías Baixas e tamén orgullosos desa calidade, da súa calidade
porque esta noite imos facer gala precisamente dos distintivos de calidade SICTED obtidos grazas soamente ao seu esforzo. Imos comenzar cas fotos de familia, pero antes de nada vou presentar unhas rapazas que son as que van poñer ese acompañamento musical durante toda esta noite, mentras facemos esas fotos de familia, mentras vemos eses vídeos, non, despois de ver eses vídeos. Bueno, que nos van a estar aquí aloumiñando musicalmente. Son 5 rapazas, veñen do Barbanza, así, con seseo. Mulleres bravas, mulleres fortes, cun talentazo maravilloso. Elas chámanse Agorafobia e, por favor, que suban entre aplausos porque merecen moitísimo. Adiante, rapazas. Vanse ir acomodando, xa teñen os instrumentos afinados e imos entón con esa primeira foto de familia. Imos chamar, en primeiro lugar, os representantes das prestacións de maior calidade desta terra na que nos atopamos e dos seus arredores, Vigo e o Morrazo. Que suban, por favor, os representantes das empresas distinguidas de Vigo, O Porriño, Redondela, Soutomaior, Nigrán, Bueu, Cangas, Marín e Moaña, o distintivo vermello, e con eles que suba a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, e os alcaldes destes concellos. Así que, mentras rapazas, música, por favor.
Pois esta foi a primeira foto de familia que fixemos esta tarde noite, non será a derradeira, así que estén atentos a miña chamada. E agora imos conversar aquí con esta persona. Vou vos presentar. El chamase Xoán Canas. Hola, Xoán. Que tal? Como vai? Séntate, por favor, aquí o meu carón. Imos conversar un anaquiño, non vai ser moito tempo, non se van dormir, non lles vou dar tempo a tal. Así que, ademais, imos falar dunha cousa ben interesante que é a cultura do viño, non? O viño. Como director do Instituto Galego do Viño, és todo un experto na materia. O contrario sería unha cousa inaudita, non? Que Digamos que me gusta o viño. Ai, bueno, gustanos a todos, caramba. Exacto. Sobre todo vos. Bueno, según que momentos tamén, tamén. Non sei, meu pai ten unha bodega así na casa que fai viño el, era Rías Baixas de Tui, fai viño para el, non? Para el é un viñazo. Eu sempre lle digo, papá, isto está un pouco picado. Que va, home, isto bébese de maravilla, non ten, como di el, non ten alcohol. Sales cunha peneca dali, pero bueno, vamos ao noso. Este foi un pequeno entremés. Bueno, como decíamos, como director do Instituto Galego do Viño, un experto na materia, en este sentido sabemos que Rías Baixas e Viño fan unha parella magnífica. Pero, realmente, que significa o viño para Rías Baixas? Pois, o viño en Rías Baixas podríamos dicir que, como acabamos de ver, o rock and roll das Rías Baixas. Ai, que maravilla. É o que lle dá vida, chispa, enerxía, aire, frescura, non? Esta é a línea. Pero ademais desto, é moitísimas cousas máis. A min pareceme que non se podería entender Rías Baixas, non se podería entender o mundo do viño en Rías Baixas se non falásemos de historia. De historia que abarca dende fai máis de 1000 anos, cando o Cister se establece na Armenteira, bueno, cando hoxe en día disfrutamos do románico en Galicia e tal. Eu que sou un pouco friki do viño, non pode ser de outro modo, pois a min vaise na cabeza inmediatamente o mundo do viño, non? Pero tamén é ao mesmo tempo tradición. A tradición que vai desde estas lembranzas que temos cando éramos nenos e tomábamos o viño nas cuncas, no meu caso, do meu avó, pois coa manzá asada dentro do tal e cual, e como fomos cambiando e hoxe en día pois degustamos a calidade dos nosos viños nas máis sofisticadas copas de cristal sopladas a mano, etc. Ao mesmo tempo, pois penso que tamén ten moito que ver na tradición este traballo un pouco de arqueoloxía vitivinícola en plan Indiana Jones, moita xente de recuperación de viñedos moi bellos, de técnicas ancestrais, de variedades, de castas de uvas que están casi caíndo no olvido, etc. E por outra banda, tamén é cultura, vémonos reflexados, dende Lugrís a Leiro, pasando por moitos outros, falan de viño, representan viño, o viño é parte da cultura vitivinícola de Rías Baixas e ao mesmo tempo é paisaxe, é inevitable ver viñedos por todas partes, sobre todo este viñedo emparrado tan característico que non existe prácticamente en ninguna outra parte do mundo, pero ao mesmo tempo representa tamén sostenibilidade, fixación de poboación no rural, xeración de recursos, emprendemento, e un emprendemento ademais moi especial, porque é un emprendemento vinculado á ilusión. Isto pareceme moi importante, moi interesante. Bueno, entón, Xoán, é difícil entender entón as Rías Baixas sen os seus aplaudidos caldos. Unha cousa vai pegada a outra. Exactamente, penso que é absolutamente indisociable, van completamente ligados, do mesmo modo que non se podría entender Rías Baixas, como decía antes o alcalde, sen ver o mar, sen entender a pesca, sen entender todos o que pasaba ou o que segue pasando alrededor da pesca. A miña avó era redeira, eu teño unha imaxe superpotente desto. Entón, claro, o viño é unha parte máis do que pasa no paisaxe de Rías Baixas, na cultura, na tradición, na historia. Bueno, que veña a facer o camiño aquí a Rías Baixas, a disfrutar de todo o que hai aquí, sen beber un viño, iso non ten perdón de Dios. Exactamente, xa había que comulgalo xa directamente. Hai que botalo fora e dice, non veña máis por Galicia, quitarlle o pasaporte. Se non me botas unha taza de viño aquí nas Rías Baixas, non pode ser. Bueno, e falar de viño, iso dixo antes a presidenta da Deputación, Carmela, e inevitablemente falar de Cambados, desa declaración da localidade como cidade europea do viño para este 2017. Eso es la bomba. Totalmente, absolutamente. Isto é unha noticia que levamos anos ou décadas esperando, é maravilloso.
Entón, penso que é, sobre todo, unha oportunidade. É unha oportunidade a nivel Cambados de situarse e de situarnos a todos o sector, a cadea de valor enteira do mundo do viño, que é moi ampla, nun primer nivel internacional, é dicir, estar á mesma altura que pode estar pequenos povos tamén, pero moi recoñecidos, non? Como poden ser Barolo, Jerez, Oporto, Tries, etcétera, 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 non? Entón, penso que esta oportunidade de situarnos aí, pero ao mesmo tempo tamén é unha oportunidade para o emprendemento, para crear un montón de pequenas empresas asociadas á cadea de valor do viño, que é moi larga, porque hai que darse conta que o viño representa realmente aproximadamente un 20% desta cadea de valor. O outro 80% son os servicios asociados. E claro, isto ten unha riqueza e hai un montón de oportunidades para montar pequenos negocios dende a paixón, dende a ilusión. Sí, porque isto do viño o que ten é moito daqui, Exacto, ten un moito componente de corazón. pataca. É dicir, se non se fai con amor ese viño, sale picado. Bueno, meu pai faino con moito amor. Sale picado igual, pero debe ser por outra cousa. Eu que sei, non sei. Bueno, damos as gracias a Xoan por estar con nós. E que che parece se vemos un vídeo? Estupendo. Con esas maravillas que nos acabas de contar ti. Veña. Sí, adiante. Vamos a ver. Grazas, Xoan. Vamos. Que maravilla, isto que temos diante, verdade? Non se cansa un de ver nunca imaxes da nosa terra. Non saben o que están perdendo aí detrás, Den a volta, por favor. Ese sol que se está poñendo de cara ás cíes, así matizado por esas nubes, de verdade que é unha imaxe espectacular. É o que dicía, non? Temos uns excelentes viños, pero tamén temos unha excelente terra. Parece que como que temos sempre a man que non lle damos valor, non? Pero despois cando vemos estas cousas non se lle arrepían un poquinho os pelos. De decir, vivo nunha terra maravillosa, vivo nunha comarca estupenda. Bueno, estamos como Dios. Aí estamos. Bueno, que máis sabe tamén da cultura do viño está hoxe con nós esta noite tamén representados. As Rías Baixas, como dicíamos, non nos cansamos de repetilo, son un destino excelente como para un turista, non? Cada ano contamos con máis empresas con distintivos de calidade. Superamos os 200 e queremos chegar aos 250. Pronto, pronto estaremos aí. Empezamos a promoción do SICTED e o sector está moi implicado porque aposta pola calidade e porque tamén quere ofrecer un servicio de máximo nivel, non pode ser menos. Acorde
pois, coa nosa afouteza como destino internacional. E imos agora ca segunda foto de familia, que se preparen os que teñen o distintivo verde. Os que teñan verde, que se preparen porque vou chamar por eles xa, Así que os Salnés e Caldas sábeno moi ben isto do viño. Por favor, que suban eses acreditados con ese distintivo SITEC de Cambados, a Illa de Arousa, Meaño, Meis, O Grove, Ribadumia, Vila García de Arousa e Vilanova de Arousa, Caldas de Reis, Moraña e Valga. E tamén con eles a presidenta de Deputación e os alcaldes destes concellos. Por favor, veñan para arriba e mentra rapazas contra o mundo. Un aplauso.
Aplauso, non? Veña, que se escoite ese aplauso. Que non creo que ningún de noso equipo de facer o que fixeron eles, Moitísimas grazas, rapaces. Aí están. O que decía, alcalde, un man a man, vostede máis eu así, bailando dese xeito, atrévese, Podemos coller algún alcalde tamén por aí, o de Lalín tamén pode vir por aquí, tamén a facer breakdance, ou eu que sei, non? Seguro que estamos aí dispostos, para facer isto. Bueno, que menudo ritmo, e menuda demostración de talento o destes rapaces. Un talento que tamén identifica as Rías Baixas, onde a música e a cultura urbana están a converterse nun referente internacional. E para mostra un botón, o que se fai aquí en Vigo, non? O Marisquiño. Non sei se vostedes viñeron algunha vez ao Marisquiño, pero sí, está dicindo sí, pois hai que vir, porque é flipante, de verdade, o que se fai nesta cidade, que a cultura... Todos! Pero pasou lista vostede. Sempre, non? A ver quen falta ou que non falta. Bueno, pois teñen que vir a esta cita. Está claro que somos unha potencia e imos apostar moi forte para que isto sexa un referente non solamente a nivel nacional, senón tamén internacional, que xa o está a ser. E que non pare ese ritmo, porque imos con outra foto de familia. Atención os do distintivo amarelo, que estén preparados, imos alá, que suban os distinguidos cos distintivos SICTED de Pontevedra, Barro, Campolameiro, Poio e Vilaboa. Por favor, presidenta e os alcaldes destes concellos que se chegan ata aquí, e música, por favor. Vayan avanzando. The changing lights to fuck you wrong. When she tries something on the line, she loves to feel the spin on the ground. Bad girls, yeah. Wicked girls. Bad girls are just happy guys. Go running wrong. It's to be born, it's very fun. Bad girls are just happy guys, go right and wrong. In a nasty world, it's to be born, it's very fun. Yeah, people always say to her, it's your demand. Only cause when the music's played, she goes out of her mind. And when the city sleeps, she's standing on the bar. She loves to see the morning light feeling out of her back. Oh, bad
people, it's very fine. Bad girls are just happy girls, go round and round. And in the store, it's river, it's very fun. Oh, bad girls, happy girls, go round and round. Bad girls are just happy girls, go round and round. In a world, it's very fun. Bad girls are just happy girls, go round and round. In a world, it's very fun. Quedamos todos así un pouquiño... Ai, xa acabaron. Queríamos máis. Bueno, vimos toda a noite falando de talento. Talento, o que estaba aquí en riba do escenario con todas esas persoas representantes do sector turístico con eses distintivos de calidade. Talento ca música, talento co breakdance que acabamos de ver, talento cos actores e talento ca música e os festivais que temos na nosa denominación Rías Baixas, non? E estamos unha persona tamén moi talentosa, muller ela, xo ben, non? Que é unha muller. Susana Laya. Hola, Susana. Hola. Un aplauso para ela, por favor, que nos ven falar de algo tamén que é un atractivo. Bueno, a xente pode pensar que iso é pros máis novos, pero non, é para todas as edades. Os festivais de música que se organizan aquí neste curruncho de Galicia son maravillosos e teñen unha proxección a nivel internacional. Temos festivais como, xo dixemos, o Marisquiño, o Sinsal. Se me queda algún, axúdame. Sinsal, Cultura Quente, as Revenidas, o Atlantic Fest, que máis? Por A ver, América. Por América, son Rías Baixas, e Vive Nigrán, que este ano é o seu primeiro ano. Bueno, e digo eu, que esta provincia ten moito que ofrecer, non? Nese sentido. Pues sí, porque, bueno, en realidad nosotros somos 8 eventos que somos muy diferentes y planteamos diferentes alternativas de ocio. Algunos se enfocan más hacia el deporte, otros hacia la gastronomía, hacia la familia, todas las edades, lo que decías tú antes, pero que nos complementamos todos muy bien. Al final hacemos como un foco, ¿no?, para atraer a un turismo hacia una zona que ya de por sí pues es atractiva por su belleza y su patrimonio, ¿no? Efectivamente, porque aquí se puede combinar de todo, ¿no? Por ejemplo, si te vas al Sinsal, ahí, a Illa de San Simón, o patrimonio natural que hay ahí, combinado con la música, eso es maravilloso. Claro, ¿no? es que, bueno, que combinamos un poco de todos, ¿no? Ofrecemos cosas distintas, pero entre el entorno, la programación musical y tal, pues hace que la mezcla sea, ¿no?, pues un atractivo súper interesante. Sí. Falábamos tamén de que esta zona de Galicia, este curruncho, é o epicentro da música. Aquí teñen vido cantantes, artistas a nivel nacional, nivel internacional, pasou por aquí o millor do millor. Iso quere dicir que estáse convertindo este lugar referente non somente en Galiza, senón tamén en todo o territorio nacional do que os festivais, a música, este tipo de cultura musical? Claro, porque la cultura musical se está convirtiendo en los últimos años en algo que la gente se fija, en los eventos a los que quieres acudir, planeas un poco tus vacaciones en torno a esas fechas. Si a eso añadimos todos los servicios que tenemos en este territorio, que son de calidad y profesionales, pues es un valor añadido. Los asistentes a nuestros festivales al final son asistentes satisfechos. Luego, lo que tú dices de grupos nacionales e internacionales es un atractivo, ¿no?, para atraer a gente a los eventos, pero además servimos de plataforma a bandas gallegas como Agorafobia para que los descubran en el resto del Estado, ¿no?
Yo creo que las Rías Baixas ahora mismo ocupa un lugar importante, ¿no?, a la hora de atraer este público, porque por lo que ofrece, ¿no?, por la calidad de su propuesta. Y ahora mismo estamos atrayendo a una nueva generación de público que busca convertirse sus viajes en experiencias auténticas y únicas, ¿no? Y nosotros en ese sentido, nuestros eventos creo que pueden aportar un valor añadido al destino, ¿no? Bueno, onde podo ir este verán? Bueno, pues vai a este festival de música. A todos. A ti che gusta moito a música, a todos os festivais. E mira, esa de paso, fas o Camiño de Santiago, bebes un viño, Pues sí. O patrimonio arquitectónico que temos que tamén é maravilloso. Te É quedas dicir, aquí ya. Bueno, é o que dicía ela, non? Son clientes turistas satisfeitos que Sí. ademais demandan uns servicios de calidade e que nos damos. Los ofrecemos, sí. É así, ¿no? Estamos preparados un poco, yo creo, para ofrecer esto, todo lo que necesitan. Para cubrir esas necesidades. E Sí. que volvan, e que volvan, e que volvan. Isto é unha cousa miña. Dixérome por aí, non sei se é certo ou non é certo, vas confirmar ti aquí en primicia Vale, mundial. Non sei se saben vostedes, Los Planetas, un conxunto musical maravilloso, que levamos 10 anos esperando por eles por un disco novo. Van a estar en Galicia este ano? En que festival? É certo ou non é certo? Sí, van a estar en Galicia, único concierto en Galicia, y 10 años esperando, yo creo que habrá que ir a verles, ¿no? E en que festival? Atlantic Fest. Aquí, nas Rías Baixas. Pero un vayamos aplauso. a todos. Los Planetas, Dios mío. Vayan xa mercando as entradas, porque eso vai a ser cheo absoluto. Susana, moitísimas gracias, por estar aquí con nós e contarnos esas excelencias deses maravillosos festivais que organizades, que son 8 en total e que dan cabido a moitísima xente e de todos os perfis. Un aplauso para ela, por favor. Convídote a baixar xa. Gracias. E nós, seguro que queren ver un pequeno vídeo con eses festivais, a ver que se fai, que non se fai, tal, non sei que. Penso que lo de los planetas non ha causado sensación aquí, pero vai dar moito que falar, vai dar moito que falar. Eu estou esperando por ese concerto. Bueno, imos ver ese vídeo, pero antes imos con outra foto de familia. E atención os que teñen o distintivo azul. Tedes o distintivo azul? Pois veña, ide xa preparándovos porque imos chamar aquí os representantes do norte da provincia. Por favor, desde Deza ata Beirós Terrademontes, que suban os de Lalín, Silleda, Vila de Cruces, A Estrada e Forcarei. Con eles a presidenta da Deputación e os alcaldes dos concellos. Por favor, adiante. Música. Sometime I echo
E agora sí, o prometido é débeda, imos de festivais. A que dan ganas de que chegue o quente e o brao irse para un destes concertos a disfrutar eso da música, do entorno, da comida, porque hai festivais que mesturan todo iso, non? Así que tomen nota e hai que asistir. E chamen os seus compañeiros, aos seus amigos de fora, de dentro, que veñan tamén. Así que, bueno, imos xa ca última, ca derradeira foto de familia. Non, a derradeira non, a penúltima foto de familia desta noite. Atención os que teñen o distintivo negro. Se antes íbamos para o norte da provincia, imos agora para o sul, para a miña terra. Imos facer un pouquiño de chovinismo para o Baixo Miño. Así que imos a pedir a presencia aquí en riba para esa foto de familia os que están distinguidos co distintivo SICTED de A Guarda, Oia, O Rosal, Tui, As Neves, Pontareas, Salvaterra de Miño, Arbo e a Cañiza, a presidenta da Deputación e, como non, os alcaldes deses concellos. Adiante, por favor. Grazas, música. This flame
drop into the dark. I want to drop into the dark with you. All right, I'm breaking out. Fall to the Chegamos ao final desta maravillosa... Oh, que pena, tedes que decir agora. Oh, no, máis, veña. Botamos aquí toda a noite. Non, que chegamos ata aquí, ata o final. Moitísimas gracias por ter vido, acompañarnos nesta noite tan especial, no que quixemos mostrar un pouco cales son os camiños que imos percorrer para non lanzar, senón dar a coñecer aínda máis, non? Este destino turístico maravilloso como son as Rías Baixas. Queremos agradecer ao alcalde de Vigo, Abel Caballero, pois que tivera a xentileza de deixarnos este sitio tan maravilloso, non? Con ese océano Atlántico de fondo, ese océano que é o pai do noso pasado, do noso presente e do noso futuro. Que poeta, estou feita. Bueno, moitísimas gracias. Imos facer unha derradeira foto de familia. Que lles parece? Que suba o alcalde de Vigo, a presidenta e os alcaldes que están aquí esta noite, todos eles, para facer esa maravillosa foto, e tamén o deputado, que non me esquezo, por favor, os deputados todos que están aquí presentes, que suban tamén a facer esa foto. Veña, para arriba. Que? E concelleiros. Veña, os concelleiros tamén, que suban. Que imos facer aquí unha estampa preciosa. Non tanto como o Celta. Non tanto como o Celta. Por aí, por aí. Veña ese aplauso para eles tamén, que tamén son artífices de que todo isto vaya para diante, de dinamizar o sector, de que o nome da nosa terra este polo mundo adiante. Mentras eles se van colocando, eu díxolles unha cousa tamén moi importante, que para eso tamén estamos aquí toda a tarde. Despois desto temos un viño maravilloso, onde podemos seguir gozando deste espacio e pois falar das nosas cousas, tomando ese viño. Mentras, pois voulle pedir tamén a estas rapazas o seu derradeiro tema desta noite. Así que adiante, moitísimas grazas e moita sorte na carreira musical que estades levando adiante.
nothing garbage to come. They say that I want to live. My name is Melvin, and now I'm a Superman. I'm a toxic. I'm into pretty and a blind girl. I love her eyes and blonde hair. Now I can't stop me now. 'Cause I'm the avenger of this town. Oh, they say that I was the nail. My name is Melvin, and now I'm a Superman. I'm a toxic. They say that I was the nail. My name is Melvin, and now I'm a Superman. I come to save you. They say that I was the nail. My name is Melvin, and now I'm a Superman. I'm a toxic. They say that I was the nail. My name is Melvin, and now I'm a Superman. I come to save you. Gracias. Gracias.